Ola, benvidas e benvidos unha vez máis a Entre Libros e Risos. Eu son Carlota. Eu son Aldara e hoxe vimos cun nome que pode soar moi serio, pero que agocha unha historia super interesante. Ramón Otero Pedrallo. Totalmente. A ver, sendo sinceras, a primeira vez que escoitei o seu nome pensei isto é materia de exame seguro, pero cando coñeces un pouco, flipas. Sí, é como ese señor que parece que estuda discursos eternos, pero en realidade foi un auténtico crack. Escritor, profesor, xeógrafo, político, de todo un pouco. Empezando polo básico. Naceu en Ourense en 1878. De pequeno era un cerebrín. Estudou filosofía e letras, pero o seu amor verdadeiro era a Galicia. Entregouse por completo a ela. Literal, era como o embaixador non oficial de Galicia. Percorreu todo o país, coñecía cada recuncho, cada aldea, cada monte, e logo contábao nos seus libros, mesturando ciencia, emoción e tradición. E non só iso. Foi dos primeiros en escribir literatura moderna en galego. Por exemplo, a súa novela Arredor de sí. É como unha viaxe interior sobre a identidade galega. Tamén foi superactivo na política. Foi deputado na Segunda República polo Partido Galeguista. Defendía que Galicia tiña que ter autonomía e que o galego tiña que ser oficial, como o castelán. E isto estamos falando dos anos 30. Era moi avanzado para a súa época. Cría que defender a túa cultura non é pecharse, senón valorarse a un mesmo. Iso encantoume. Ademais, daba clases na Universidade de Santiago e foi dos que axudou a crear a cultura galega moderna. E todo isto sen redes sociais nin wifi, imagínate. Nin sequera Google Maps para facer as súas rutas por Galicia. El ia ali, observaba, falaba coa xente e despois escribía libros enormes sobre a paisaxe, a historia, as costumes. E facíao con agarimo, non era un científico frío, sentía o que escribía. Por iso, aínda hoxe, cando se fala de Otero Pedrallo, faise con respecto e cariño. Hai unha frase súa que me encanta. Galicia é unha maneira de estar no mundo. É preciosa, como que ser galego ou galega non é só nacer aquí, senón unha forma de mirar e vivir. Brutal. Así que xa sabedes, se vos interesa Galicia, a súa historia, a súa cultura, ou simplemente queredes coñecer xente interesante, botádelle un ollo a Otero Pedrallo. Os seus libros non son precisamente lectura lixeira, aviso, pero hai biografías, documentais e este podcast que xa un bo comezo. Grazas por escoitarnos. Se vos gustou o episodio, compartídeo, dalle amor nas redes e contádenos de quen queredes que falemos no seguinte. Vémonos a próxima semana con máis libros, máis cultura e máis risos. Biquiños a todas e a todos!